Boas tardes a todos e a todas. Dúas proposicións non de lei e xa aprendimos a primeira lección desta legislatura do Partido Popular. Pódese roubar e saquear as arcas públicas sempre que as manifestacións non sexan históricas en asistencia. Pódese facer negocio coa sanidade sempre que non teña un coste electoral. Iso é como a todo. Sempre que non teña coste electoral pode haber desafiuzamentos, sempre que non teña coste electoral pode haber corrupción, sempre que non haxa coste electoral pode enchufarse a xente na Deputación de Ourense, etc. etc. Primeira lección do Partido Popular. Hoxe presentamos unha proposición non de lei que pretende mellorar nun aspecto moi concreto a inxusta política fiscal que se aplica na maior parte dos casos. Posiblemente non se trate dun gran debate sobre política fiscal que haberá que dar ante a senda inxusta da fiscalidade no Estado e neste país, pero sí que no caso de que algún día se aplique o que aquí se pode aprobar, pode ser un alivio, unha axuda para moitas persoas, para os que o recibo do imposto de bens inmobles sí pode representar un problema económico. Trátase, pois, dunha cuestión moi concreta, pero que compre contextualizada, xa que esta situación xeral de injusticia é a suma de situacións concretas como esta. O Partido Popular presume de que baixa impostos e de que vai baixar impostos, mans ás carteiras, cando di isto o Partido Popular, a xente traballadora. A pregunta, como sempre que se fala de baixada de impostos, é a quen se lles baixan e a quen benefician as baixadas dos impostos. O resultado da política fiscal dos últimos anos aplicada polo señor Montoro e compañía ben o coñece a maioría da xente, a xente traballadora, os pensionistas, a xente do común. A maioría sabe o que significou nos últimos anos a aplicación desa política fiscal. Sí, señor Puig, pode reírse, pero é así. Seguramente estaría outra cousa. Saben ben que nos últimos anos, cos mesmos salarios ou peores, ou en desemprego, moita xente tuvo que ver como lle subía o imposto de valor engadido, os impostos especiais, as tasas ou o imposto de bens inmobles, o IBE, impostos que perxudican aos que menos teñen. O Partido Popular consolidou o xa iniciado hai moitos anos sistema fiscal inxusto e regresivo que nada ten que ver co que se recolle no artigo 31.1 da Constitución. Artigo 31.1 da Constitución que di que todos contribuirán ao sostemento dos gastos públicos de acordo coa súa capacidade económica mediante un sistema tributario xusto inspirado nos principios de igualdade e progresividade. En ningún caso terá alcance confiscatorio. Eso que di a Constitución. Eso sí, ante o respeto institucional todos temos que prometer ou xurar a Constitución con moito boato e con tamén moita hipocresía cando se fai. A reforma fiscal de Montoro foi unha mostra máis destas políticas, reforma do IRPF que favorecía as rentas máis altas, mantemento das SICAPs, dos chollos das sociedades de investimento colectivo, redución do tipo impositivo das grandes empresas do 30 ao 25%, non se toca a normativa do imposto de patrimonio ni o do imposto de sucesións e doacións, co cual se segue mantendo a bicoca dos beneficios fiscais das sociedades patrimoniais persoais cos que veñen operando os grandes patrimonios, etc. etc. Ninguna das modificacións desta reforma fiscal se refire expresamente aos grandes patrimonios, ni siquiera no fraude fiscal, que é o 80% do fraude fiscal deste país. Evidentemente as grandes fortunas aplauden esta política fiscal, baixanlle os tipos impositivos do imposto de sociedades, do imposto da renta e mantéñenlle a bicoca das bonificacións, das exencións e das posibilidades de ilusión e evasión fiscal. O resto da cidadanía baixanlles unha migalla o IRPF, pero o aforro non compensa en absoluto o incremento do IBE e dos impostos especiais ou do imposto de bens inmobles. Estas políticas tamén teñen unha segunda derivada, que é que ditas políticas impiden ter recursos públicos suficientes para fortalecer os servicios públicos, recúrtanse en sanidade, recúrtanse en servicios sociais, recúrtanse en ensino, e eses recortes non perxudican aos grandes patrimonios nin ás grandes fortunas, perxudican unha vez máis a maioría. Son unha dupla injusticia e unha dupla redistribución á inversa da riqueza.
Non hai reforma do IRPF, non hai reforma fiscal das que propuxo o Partido Popular que compense a unha familia con rentas medias e baixas a enorme baixada de axudas á dependencia neste país ou a suba de custes de servicios básicos, como expresa perfectamente o Consello Económico e Social de Galicia, que di que a electricidade, o gas e combustible subiron un 31%, tamén moitas veces por impostos, taxas do lixo, auga, sumidoiros que se incrementaron nun 21%, subida do grupo de ensinanza un 16%, e non se recortou en ensinanza, digo os do Partido Popular, subiron un 16% que a xente tuvo que gastar en ensinanza, o 11% en produtos farmacéuticos, medicamentos, etc. Ou o grupo de residencias de anciáns, axudas a domicilio para maiores, garderías, etc., un 17%. É dicir, son exemplos de como, baixando os salarios, e sobre todo baixando os salarios dos salarios máis baixos, tuveron que soportar incremento de servicios básicos. E só para simplificar todo un conxunto de medidas fiscais que perxudican a maioría. Non é tan ambiciosa a nosa proposición non de lei. O imposto de bens inmuebles é só outro exemplo dun imposto inxustamente aplicado, cuya recaudación sabemos todas e todos que subiu espectacularmente nos últimos 5 anos. Subiu un 50%, que significan en Galicia 200 millóns de euros. 200 millóns de euros en base á suba do tipo impositivo do señor Rajoy para compensar a perda de ingresos dos concellos ou das actualizacións ou do proceso de regularización que ainda se está dando agora e que creo que vai afectar no 2017 a 100 concellos galegos e que afectan moi especialmente ao rural, onde moitos recibos no rural sexan das persoas que sexan, teñan a renda que teñan unha economía saneada ou sexan pensionistas que cobren a pensión mínima despois de cotizar na agraria, etc., van ter que sufrir unha subida dun 50, 60 ou 70% e van ter que pagar polos galpóns, alprendes, naves que algún día serviron para ter unha explotación gandeira e nin siquiera están en activo, etc. O que significa para esa xente estas subidas do IBI é un problema. É un problema. Neste mesmo Parlamento temos un acordo unánime neste sentido. É dicir, que cando o señor Feijóo fala de impostos cero no rural, creo que é unha broma, unha brincadeira de moi mal gusto. Segundo o informe de beneficios fiscais de 2016, o impacto dese imposto cero no rural son 4,5 millóns de euros. En cambio, o impacto da subida do IBI polo proceso de regularización significará máis de 100 millóns de euros recaudados a maiores. Polo tanto, non estamos falando dunha cuestión que non teña importancia. Ese 50% de incremento de recaudación haberá que facer, eses 200 millóns que se aplicaron, haberá que facer medidas para facelo máis xusto. E é o que tratamos de facer con esta proposición. Legalmente que se poidan establecer bonificacións sociais que ata agora non se recollen no texto refundido de lei reguladora de facendas locais, para que no caso de familias ou suxeitos pasivos con dificultades económicas poidan ser bonificadas. De acordo coa normativa vixente, o texto refundido da lei reguladora de facendas locais, os concellos poden establecer nas súas ordenanzas fiscais o réxime de cotas tributarias de conformidade co disposto legalmente, o que inclúe o réxime de bonificacións do artigo 71 deste texto, que no caso do IBI remite ao 74.2, apartado e artigo que non prevé esa bonificación potestativa en relación coa situación económica dos suxeitos pasivos, nen tampouco en función do valor catastral. Consecuencia do cal, e tendo en conta que a cota do IBI non permite expresamente aos concellos establecer esas bonificacións anteriormente sinaladas, sería preciso, para darlle seguridade xurídica e unha vía aos concellos que queiran aplicar este tipo de bonificacións, unha vía que lles dé seguridade xurídica suficiente. Hai concellos que se o fixeron en forma de subvencións e bonificacións, pero tamén hai sentencias contrarias do Tribunal Supremo, que evidentemente di que non hai texto legislativo sobre o que ampararse. Iso que propoñemos nós modificar. Propoñemos que os concellos, mediante ordenanza, poidan regular unha bonificación de ata o 90% da cota íntegra do imposto a favor daqueles suxeitos pasivos que acrediten unha situación económica de insuficiencia de rentas familiares, que se determine e concrete na respectiva ordenanza, a cal tamén poderá modular a cuantía da bonificación en función do valor catastral do inmoble.
agardo sinceramente que esta proposta sexa aprobada por todos os grupos do Parlamento. Creemos que é unha cuestión de xusticia e que se o noso papel aquí como representantes do pobo galego é mellorar as condicións de vida da xente, loitar pola igualdade e a xusticia, isto é só unha pequenísima contribución, pero ao fin e ao cabo é unha contribución que creo que debe ser apoiada unanimemente. Moitas gracias, nada máis. Gracias, señor Sánchez.